hai que alguén declarou, ou polo menos así foi literalmente recollido nun medio de grande difusión. A decisión foi sorprendente, porque estábamos afeitos a decisións de dinosauros, pero a Academia amosou que é un organismo vivo e que por primeira vez souberon convertir en oficial algo que xa estaba recoñecido na cultura. Xa ven, miñas donas e meus señores, que a Academia que lle dedicou a Novoneira o Día das Letras Galegas non era ainda un organismo vivo, condición que acada agora, por primeira vez, ao dedicarle o Día das Letras Galegas a un poeta como Lois Pereiro, que estaba xa recoñecido na rúa. Eu tiña entendido que o Lois Pereiro era un poeta de culto, un poeta de minorías, pero agora resulta que non. Era un poeta de populoso público e os únicos que non sabíamos del nada éramos os pobres académicos, arcaicos dinosauros que finalmente demos en despertar e por iso agora somos chufados e alcumados de organismo vivo. Mas deixemos de tirar polo infinito fío dos asuntos. Creo eu que en realidade Lois Pereiro era un poeta case secreto, un poeta para uns poucos centos de persoas, mas tampouco non hai que sexar. Iso é o que acontece case sempre cos poetas, agás no caso de algúns, como a Rosalía, ou como a Curros, como a Celso Emilio, ou como a Manuel María, que por razóns casi nunca estritamente poéticas, pero casi sempre poéticas tamén, acadan os status de símbolos dunha nación ou dunha fracción nacional que aspira a un cambio revolucionario. Case todos os poetas son para pouca xente, cousa de minorías, e Lois Pereiro non era unha excepción, como calquera podía aprender vendo a relativa modestia da súa fortuna editorial, a súa escasa presenza nas librerías, a súa pequena demanda nas bibliotecas públicas. Iso sí, era un poeta moi amado por aqueles que o lían, e moi amado tamén por moitos colegas que o trataron e que o consideraron grande e decisivo entre eles. Lonxe de ser un fenómeno popular, foi precisamente a elección da Academia a que abriu o camiño á súa conversión nun poeta popular, ou polo menos nun poeta de moi considerables minorías. Aqueles catro que dicían quen é ese Pereiro, vai a focada da Academia, saben xa moito ben que a Academia non se trabucou tan pouco desta vez, e empezan a saber quen é o Pereiro, como empezan a saber moitas outras persoas, porque o Día das Letras Galegas é un potente chamariz que reclama atención sobre unha obra. Certo é que se esa obra non ten forza, ou non ten a forza xeitada ao tempo no que estamos, todo pode quedar nunha reivindicación histórica ou mesmo nunha curiosidade efémera. Mais co Pereiro xa sei, a súa obra gaña adeptos, arraiga en moitos corazóns e faise popular, na pequena medida en que a poesía pode ser popular no noso tempo, que ás veces tampouco non é tan pequena. Está sucedendo un milagre. Quizáis a poesía do Pereiro non entre tan ben nos institutos como outras. É a poesía dun tormento, e como di a miña filla Alexandra, que está nel meso del camín e é profesora de instituto, para conectar coa poesía de Pereiro hai que ter pasado algunhas. Todo roqueiro que queirades, todo pan que queirades. Pereiro non é un poeta para adolescentes. E mesmo diría felizmente, pois non é conveniente que os adolescentes teñan pasado tantas que entendan facilmente Lois Pereiro. Eu creo, a miña filla cree, que esa grande minoría que está aprendendo a amar a Lois Pereiro e a topar nel o seu poeta ou un dos seus poetas, está formada principalmente por xente de entre os 30 anos ou todo menos 20 e tantos e os 50 e poucos que o propio Lois Pereiro tería agora. Para que a súa poesía nos faga ben, para que nos vaya máis alá do gusto da palabra bendita, fai falla ter sufrido un pouco, aínda que non sexa tanto como ele. Nun tempo non exento de frivolidades poéticas, o Pereiro imponse como un poeta brutalmente íntimo e auténtico. A súa traxedia persoal, agravada mesmo por infortunios sentimentais, obrigoume a facer unha obra valiosísima, e mesmo por razóns casi extraliterarias tamén, pois ao meu entender a poesía de Pereiro, que é de amor, e sobre todo dese amor e de enfermidade, é unha poesía capaz de axudar. O Lois Pereiro andaba buscando a súa propia voz, que tiña que ser original xa ora, un non busca unha voz que non sexa. Pero ás veces a vida, esa cabrona, impide toda elección e imponse coa súa tráxica inevitabilidade. Unha angustia vital perfectamente superable, tal vez, pero logo de súpeto unha contaminación alimentaria, un mozallón de Monforte vítima dun dos grandes crimes do capitalismo, e logo ainda busca algún refugio que lle empeora as cousas. Entón o poeta xa non escolle libremente a súa voz, xa non escolle a vida, pois é brutalmente escollido por un destino verdadeiramente cruel e verdadeiramente inevitable. Por iso, infelizmente, a obra de Lois Pereiro non ten semellante nas nosas letras. O
Ogallá non fora así. Ogallá non estuveramos aquí dedicando o Día das Letras Galegas do 2011 e ele estivera ainda con nós, construindo ese edificio portentoso da literatura galega, tal vez cunha obra menos singular, pero con seguranza valiosísima tamén, pois aínda que a súa vida tráxica lle deu unha negra sombra estarrecedora á súa poesía, non hai dúbida de que o rigor formal e as súas outras moitas cualidades farían del tamén un dos mellores poetas do noso tempo.